1937 nacería unha meniña chamada Rosalía, produto dunha relación prohibida entre un cura e unha campesiña. A súa prontidade presentaría unha novela delicadiña. Anos máis tarde, pegada deixaría, dando nome así ao CEIP Rosalía. Adeus ríos, adeus fontes, no Rosalía estudamos a tope, porque somos os mellores. Os mellores, os Por qué? mellores. Porque somos os mellores. Porque somos os mellores. No cole, Rosalía, aprendemos todo día en lingua castela, damos poesía e Felipe nos ten manía coas súas cancións, non durmo en todo día. E moi felices seremos sentados, Os que aquí estamos cando che escoitamos. nós o galego amamos. Aida que din que Máis guapos calados. Os de Rosalía, Os mellores desta ría. porque Rosalía, Protexe a nosa lingua. Rosalía, Aprendín con Rosalía. porque Rosalía. Protexe a nosa lingua. o político dame igual, aínda que son moi nova, tamén sen pensar. E os seus poemas faránnos soñar. Seguro que algún non entende, iso non me sorprende, xa non me sorprende. Adeus ríos, adeus fontes, adeus povos do meu lar. Tes ideas moi pequenas, non se poden regular. Cando ti eras moi pequeno, eu xa estaba rapeando. Ti eras unha semilliña, eu xa estaba xerminando. Eu quixera pelexar para poder voar. Vas pra cama a descansar, eu vou a rapear. Se ti queres rapear, primeiro aprende a falar. Con mis compases demencial convertireime en Superman. Adeus ríos, adeus fontes, no Rosalía estudamos a tope. Porque somos os mellores. Yeah. Porque somos os mellores. Yeah. Porque